Que pasou, Generosa? Que foi, Generosa? Que pasa por aí? Quedan moi poucos recanteiros por coñecer, Sí. así que presten atención, Hai que tráfico logo xa hoxe. ven mucha nucha, xa ven. Ven agora xa a Hola. próxima tandada de recanteiros. Que tal, como Que está pasou? Lisardo? Non sei se me apuntar eu tamén, Ai, pois Aquí. mira. Que ven os Pero recanteiros. xa para a Vale. seguinte. Cantan todos moi ben, Bueno, alegrámonos moito, Generosa. Saúdos, está ben Lisardo? Non anda moi ben, vou ir eu Bueno. ali a consulta a ver se lle levo aí algo para lle dar. Veña, Veña, estupendamente. que vaya ben. Alegrámonos Ai. moito, Ánimo. Ai, mala Ahora suerte. volvemos, Ai. Moi buenas. ¡Generosa! Que tal, hombre? ¿Qué tal, mujer? ¿Cómo estás? Ay. Que sabía que non viña por aquí, ¿qué tal? Hala, Ay. ¿Qué tal, hombre? Bo- Xa había días que non había. Sabía que non vi, está moreno. Por que fun algo á playa, Foi á hombre? playa, está guapo. Bueno, non podo decir o mismo. Como? Nada, sente aí, sente. Ai, Bueno, hai que non sei mirar... se me rompería algo. Sí, fixo un ruido raro. Bueno, pues nada, está maliña entón? Non, eu non. Non. Eu estou ben. Bueno, pues Veño polo meu Lisardo, home. Que lle pasou ao Veño polo Lisardo? meu Que- Lisardo. que- Usted non lle acorda unhas pastillas que lle dou hai uns días po Levante? Po levante. Sí. Ai, sí, a mí si dei unhas pastillas, unhas vitaminas para levantar o ánimo, porque viña decaído, viña así tristón. Non, non. É de... Non. Non. Unhas pastillas que lle dou para que lle funcionara ben o aparato. Sí, as da cistitis. Que me dixo que tiña problemas a ir ao baño. Mencionar que lle notaba aí dor. Non, centella, non. Pero que pastillas? Unhas pastillas azules que lle dou para que lle funcionara o aparato masculino. Hai que decir todo, centella. A Viagra. Me dá vergonza que está. Viagra. Non A pasa Viagra, nada, sí, a Viagra. A quen lle compra Claro, Viagra? yo Pois dixo. compra Viagra, non Claro. pasa nada. Bueno, Pois pues resulta dígame, que que pasou co Viagra? A ver. o lunes pasado Sí. foi o noso aniversario. Home, pois felicidades, caramba. Claro. É que cantos anos vai xa de matrimonio? Levamos 53 anos. Caramba. 53 anos aguantando a Lisardo. Pois, home, Eu merecía o ceo. outros 50 máis polo menos, ó. Outros Sí, 50 vai non aguantar usted. Bueno. A ver se o levo o demo dunha vez. Bueno, non sei exagerada, pero bueno. O que lleva. Eso, Como era o noso aniversario, sí. e ele tomou unha pastilla para me dar unha alegría, non sabe? Home, Para me dar unha sorpresa. tuvo un detalle. Tuvo un detalle. Pero como non lle fixo efecto, tomou outra. Non lle fixe efecto o Viagra? non lle Home, pois fixo. este é raro, porque é unha pastilla efectiva que eso normalmente é o máis efectivo que hai. Pois será efectivo, pero non lle fixo efecto. E como non lle fixo efecto, estábamos os dous como dous parvos mirando po aparato a ver se collía vuelo ou non. Xa. E colleu e tomoulle outras dúas. Pero vamos a ver, tomou outras dúas... A ver, a ver. se cadra é pouca cantidad. A ver, tomou unas no momento de... No momento. Tomou unas... Iso fato. Iso, colleu o vocabulario usted, Tomou unas... A ver. Pero vamos a ver, muller, esas pastillas hai que tomala media hora antes para que empece a facer efecto e eso empece a levantar vuelo, entende? Como? Hai que tomala antes, pa Había que esperar. Claro, para que eso despois, oia, funcione. Bueno, mala centella, pois ele xa sabe como é, Hai pois que eu explicar todo todo nervioso. tamén. Dixo, isto non funciona, dei media volta, tomei a caixa inteira. Coño, como? Cando mirei para ele, estaba chupando o prospecto. Tomou unha caixa, Tomou a caixa toda. 24 viaras tomou dun golpe. Non sei, es que levaba que eu non mirei. Virgen Santísima Pérez, é unha locura. Tomou Eso... Bueno, tuvo suerte de non lle dar un infarto, Non. De que eso, pa onde vamos? Gracias a Dios, o infarto non lle deu eu, pero se ve como se lle puxo o asunto. Parece un poste dun cierre dunha finca. Como? Ai, Dios mío, como está meu pobre ali. Como non se lle vai poñer, como non Como se lle está vai ali? poñer? Quen se lle ocurre? Yo- Desde cando está así o pobre do home? Desde o lunes. Desde o lunes así, Desde o lunes está ala. así. E eu xa intentamos, a ver, eu xa lle fixen algún remedio. Bueno, é que eu que xa non- probei. pero nada. E botei unha bolsa chea de xeo por riba a ver se co frío aquilo. Sí, pero... Nada. O hielo nestes casos, aunque parece mentira, non é o máis efectivo que Non hai. lle O fixo hielo nada. non. Entonces dixen eu, se non lle vai ben o hielo a ver con calor. Calor. E botei unha pota de agua fervendo. Muller, pobre home. Se non vai co frío a ver co calor. Chame, pero o calor tamén malo, porque o calor é un vaso dilatador, No ainda vaso peor. non botei unha pota, 12 litros. Non digo eso, home, pero... Non lle fixo nada tampouco. Non lle fixo nada. Non quero ver como estará eso. Choraba. Estará escaldado de todo, No escaldado quedou despois, que despois fixen un remedio que me dixe ali unha veciña. Un remedio. E dei unhas frejas con ortijas. Ala, venga, para rematar a cousa. Sí. Xa, para acabar de rematala. Non lle fixeron nada tampouco. Non, normal que non lle fixeran Non lle nada. fixeron nada. Que te van facer? Ali está o pobre, leva unha semana deitadiño boca arriba na cama, toda a semana ali deitado boca arriba. Bueno, deitado boca arriba sin fer nada está sempre, non me voy contando. A mí ahora viene una novedad aquí nunca...
Non lle falta o respeto ao meu Lizardo, mala Yo, centella. Roseiro, non pillamos. Que lle chame o Langrán pase, pero usted non, Vale, tranquilo, Bueno, muller, tranquilo. pois ao que llevou. A ver se me pudera dar algo para lle dar, se non estamos perdidos así, meu pa. Chame, pero a ver, claro que hai para lle dar, pero isto tiña que haber vido antes, home, desde o lunes estilo así tamén, va, por Pero Dios. non podía, que non daba entrado no coche, non Non librado. daba maniobrado. Bueno, por nada, xa, non se preocupe que isto teño aquí de muestra, meu teño aquí pobre. unha inyección. Isto ponse unha inyección desto de... Este é alfagonista. Pa que unice, meu pobre? Non, muller, non, este é un medicamento. Sí. Isto ponse e baixa o que é a inflamación toda baixa de golpe. Bueno, pois a ver, meu Pois pobre, sí. vamos a semana Pero ali tirado. é que hoxe non podo. Como? Porque hoxe teño que lle pasar reconocimiento aquí ás recanteiras. Se lle gustaría, Vou mañá a mediodía paso por ali antes de comer. Pero como vai botar outra noite máis, meu pobre, así deitado, que estaba cá arriba, que ouvea cada vez que daba a volta na cama, ouvea Normal, como está en lobo, carne meu viva, pobre. non vai obear, pero ahora non podo, non me fai xeito, non podo, hoxe non podo, paso mañá, non se Pois preocupe. mire, sabe o que? De mandición que lle poño eu. Pero usted, Levo eu e poño lle. E usted daralle posta inyección, usted Eu? saberá poñerlle inyección. Eu, mire, Teña cuidado porque eu na hora... fui moitos anos bandeirilleira da becerrada que facimos ali no pueblo nas festas. Bueno. Poño lle eu ali como a nada. Pero teña Vou cuidado dicir que unha cousa. igual o embiste, porque ahora está dañado, Hasta cando enferman os porcos poño eu as indicios. Trae para cá que lle poño eu. Bueno, Trae. por nada, poña Ala. usted. Teña cuidado, Meu pobre outro día ali. A ver se vai dañar Ala. o nervio. Teña cuidado, Ala. Ai, o jorro. Ai, meu pobre. Ala, fermoa, Historias de Lizardo e Generosa. Xa che ven a cousa.